Recorremos o universo en busca de algún verso. Nos libros a imaginación atópase a cachón. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a única fonte de enerxía é a imaginación. Unha crise enerxética asola o planeta. O Consello de Sabios Fantásticos decidiu enviar a 4 intrépidos cosmonautas para buscar a imaginación pola galaxia. Sí, buscaremos. Non o conseguiremos. Percorremos 7 galaxias e non encontramos ningún planeta con suficiente imaginación. Se non enviamos rapidamente a enerxía, o planeta fantasía vai desaparecer. Recoiro co pó de estrelas. Eu quero volver á miña casa. Non vos preocupedes. Acabo de encontrar un novo planeta que ten moi boa pinta. Conectando o dispositivo de navegación. Recibidas as coordenadas, imos cara ao novo planeta. ¡Oh! ¡Que fermoso! Parece un sitio para xogar. Estamos nunha escola. Unha escola. Que aburrido. Fiuncho, na escola fanse cousas moi divertidas. Pois a mí non se me ocorre ningunha. Eu, cando aprendín a ler, paseino moi ben. Merliño, en que planeta estamos? No planeta Terra. Mirade o que atopei. Merliño, analiza isto. É un libro de poemas. Un libro? Sí, neste planeta son deste xeito. E de que falan os libros neste planeta? Este contanos como é un lugar chamado Galicia. Galicia? Sí, penso que é un lugar onde aterramos. Fala dos animais que hai neste país, as paisaxes, as festas, os xogos dos nenos. Os xogos dos nenos, que interesante. Lendo estes poemas dá ganas de quedar a vivir aquí. Pero que necesitamos é imaginación, non un libro de poemas. Pero se todo o que está escrito neste libro está cheo de imaginación. E comimos sacar a imaginación do libro para enviálo ao noso planeta. Moi fácil. Hai que introducir o libro na computadora lida e se ela recita os poemas, a imaginación percorrerá a galaxia ata chegar ao noso planeta. Que boa idea! Volvamos á nave. Introducirei o libro na computadora. Lida, agora tes que lernos o libro. Título: Os soños na gaiola. Autor: Manuel María. Ilustracións: Xaquín Marín. Editorial: Edicións Xerais. O sol chámase Lourenzo. É un señor moi finchado que está no alto do ceo todo o día rebrilando. Vai vestido de amarelo, leva chaleque encarnado e moi seguro de si mesmo a súa calor nos vai dando. O sol chámase Lourenzo, é un señor moi señalado. Se non fora polo sol, o mundo estaría xeado. Só o sol manda no ceo, moi solemne, moi barbado. As súas barbas son os raios cos que nos vai alumeando. A señora Lúa aínda está solteira. A señora Lúa, a Lúa Lueira. A Lúa Lueira, a señora Lúa, ten gana de troula e quer ir de rúa. E quer ir de rúa, de troula ir quería, que sente morriña e melancolía. A señora Lúa, a Lúa Lueira, como anda de noite, sempre está tristeira. Sempre con tristura e melancolía, que anda de noite e dorme de día. A señora Lúa co sol quer casar
e andou buscando sen podelo achar. A señora Lúa, a lúa tristeira, se non dá co sol, quedará solteira. Ti nunca viche o mar, cos seus berros bruadores, cas súas escumas de prata, cos barcos e os pescadores. Ti nunca viche o mar, a tecer e destecer ondas azuis que van a praia mansa a morrer. Ti non sabes que o mar é unha inmensa longura, auga e ceo, ceo e auga, maxestade e fermosura. Ti nunca viche o mar, e sabes que nunca repousa. Se nunca viche o mar, non viches ningunha cousa. O río pasa correndo, non se para con ninguén. O río canta para as cousas e canta para min tamén. O río canta para as arbes paxareiras da ribeira. O río canta para os prados e para as nubes viaxeiras. A todos di o seu cantar, con escuro e claro son. A todos di o seu cantar, anque lle escoiten ou non. Non lle preguntes ao río a onde vai, de onde ven. O río pasa correndo, o río non se entretén. O río pasa correndo, nunca deixa de pasar. Vai dicindo a súa canción e non se pode parar. Teño un barco de xoguete e nel me quero embarcar. Polos mares dos meus soños que me verá navegar. Navegarei por 1000 ríos, 7 mares hei cruzar. No meu barco de xoguete cansarei de viaxar. No meu barco de xoguete, mariñeiro e capitán. Non teño medo ao trebón, nin me asusta o furacán. O meu barco de xoguete, o meu barco moito val. Verei terras, verei illas, verei mares de coral. Andei por todos os mares, xa cansei de navegar, co meu barco de xoguete sen saír do meu fogar. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. Un grolo de imaginación danos sempre un alegrón. Cando a imaginación se perdeu, a enerxía desapareceu. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. Percorremos o universo en busca de algún verso. Nos libros a imaginación atópase a cachón. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía.